Despois destes anuncios, despois desta publicidade, abrimos o terceiro bloque de información cunha nota que nos chega en clave de reportaxe que nos trae Rodrigo Vázquez. Despois de anos condenado ao máis escuro dos esquecementos, por fin un goberno local en Toques decídese a pôr en valor un dos conxuntos históricos máis importantes do noso patrimonio, o conxunto arquitectónico de A Capela, en Toques, gobernado por unha iglesia prerrománica do século XI que conta con elementos singulares non só a nivel galego, sino a nivel español. O seu carón hai as ruínas de un antigo mosteiro. Todo isto englobado nunha paisaxe verdadeiramente espectacular. Bueno, imos a facer un traballo de limpeza. Como podedes ver, isto está moi abandonado, a maleza hai moitos anos, e un pouco tala de árboles podres, enfermos, ainda non sabemos ben, estamos pendientes de permisos, etcétera, etcétera. Pero como podedes ver, esta ponte, ali hai un petril, intuímos que ese petril que continuaba en arco e por toda a zona, unha vez que se nos autorice, serán uns traballos a posteriori. Isto é urxente facelo tamén, vale? Non só, porque a parte é a única vía de acceso a esta zona, non hai outra. Vades a limpar dentro das edificacións? Vades a deixar limpo por dentro? Sí, para que se vexa un pouco a estrutura das antiguas casas, pero bueno, imos a limpar moi pouco, porque non é interesante que se vexa todo isto limpo, no sentido de eliminar todo. É interesante que o musgo continúe, letras, e por arriba, ao non ter un teito, un tellado, os terróns quedan porque ao mesmo tempo impide que a auga filtre para a parede, ocasionando que o derrube sexa máis rápido. Consideramos, repito, que pode ser o elemento máis importante non solamente do Concello de Toques, senón de toda a comarca. A primeira actuación que se nos ocorreu é limpar para que se poidera ver o que había. A partir de agora, a medida que se vayan limpando, irán aparecendo novas cousas, surdirán novas ideas, e o que si precisamos é un cuidado e un mimo extraordinario polo que aquí hai, e tamén unha sensibilidade especial por parte de algunhas administracións para que nos permitan, respetando o que existe, facer actuacións de limpeza, de cuidado e de mantenimento. Estánse descubrindo auténticos restos do que era o priorato que estaba aí abaixo. E supoñemos que habrá moitas máis cousas, algunha sorpresa máis agradable. Todo o entorno son uns factores sumados todos, que constituyen un elemento singular. Mira, o río, as fervenzas que fai o río, a igrexa cos seus elementos únicos arquitectónicos de tipo visigótico, románico, etc. O calvario que se garda dentro, que é do século XII, que é un calvario extraordinario, e logo as ruínas deste mosteiro que non sabemos, non hai ninguna descripción de como eran, pero aí está, porque é un sitio que garda un certo misterio do pasado. Desde logo é un lugar ahora que se convierte con esta limpeza que se fixo sorprendente, que os que conocemos isto de toda a vida non pensamos que se vería isto así. E agora agardamos con moita ilusión que se pode fazer unha excavación e se poña a Capela no seu lugar que lle pertenece como un dos sitios máis importantes do patrimonio galego e de España, porque aquí hai elementos visigóticos singulares que non existen en outro lado, e logo, además de imaxinería, un clave que ten este lugar aquí rodeado de castros, e que Toques é un concello con un rico patrimonio artístico, desde logo, que merece poñer en valor. E mira, as paredes deste ábside estamos vendo unha das mellores paredes do patrimonio de España. Son un muro prerrománico con unha decoración singular. Nas arcuacións, ese está completo. Faltalle alguna imposta. Nada máis baixar do coche, o visitante vaise sentir completamente abraiado polo misterio, a historia e a paisaxe verdadeiramente espectacular deste lugar. Lembramos, A Capela, no concello coruñés de Toques.
Bueno, unha perfecta expectativa de ocio de cara a fin de semana, concretamente no Concello de Toques, como dicía o compañeiro Rodrigo Vázquez, o que felicitamos por esta reportaxe. Se cambiamos de tercio, falamos de páxinas web, da páxina web do Concello de Lalín, que recibeu en 2008 un total de 230.000 visitas.